Benigno, que é o que temos nesta parte de museo que vamos a entrar agora? Bueno, pois temos unha colección bastante importante de navallas. Serían navallas novas, de fabricantes, por exemplo, de Taramundi, Vitorino Inós, e navallas antiguas, mayoritariamente Pradel francesas, compradas no rastro en Madrid ou en varios rastros, que suelo visitar varios rastros, cada domingo de mes visito un rastro distinto, sea en Portugal, sea aquí en Nacional. Entonces, bueno, peciñas que me van encaixando, pois vou comprando. A verdade é que levo moitos anos nesto. Cuántos anos leva Pois, facendo colección? Facendo colección toda unha vida. Primeiro iba metendo nos caixóis de casa, no típico caixón da mesilla de noche, no caixón da cociña, pero bueno, despois xa había moitas e nos caixóns non collían. E ademais gustábame velas. Empecé por un marco destos, poñendo arriba no salón, un marco iba moi ben, quedaba moi bonito, pero de un pasouse a 2, a 3, a 4 e a 5. E por xa empezou a haber guerra no piso, cas mulleres. Entón xa me botaron aquí para baixo. Entón aquí despois sí que xa empecé a aumentar xa en escala mal. Qual foi ese primeiro obxecto que dixo isto é para colección? Bueno, Acórdase dele? o primeiro obxecto que dixen para a colección, para min eran casi todos, porque eu nunca tiraba nada. Pero o primeiro ese que dixo, isto vou guardar que igual se pode coleccionar. Bueno, pois sería unha navalla, unha linterna. E aquí temos tamén eso, linternas. Aquí temos as linternas e temos aquí tamén as primeiras motoserras que houve, non? Que eran manuales. Sí, sí, sí. Que lle chamaban tronzadores de mau para cortar os toucos e incluso para facer campos. Que incluso aquel era do meu avó. Despois pasamos. Temos aí candil. Despois pasamos a linternas. O primeiro medio de luz que houve foi este, o gancio. Que é un pau de erica de uz. Cortábano nunha luna, secábano moi ben, traíano e depois poñíano na cociña, na lareira. Dependendo da posición que lle deran aquí, ardía máis ou menos e iluminaba máis ou menos. E depois temos tamén este, que este era o pasmón. Chamábanlle o pasmón para poñelo gancio, para ir á cuadra, poñelo na pared, entre as pedras, e iluminaba para se había algún problema na cuadra ou darlle de comer ao ganado. Eso, pois, este foi o primeiro medios que houve de iluminación. Igual o tiña tamén no morillo da lareira, que era o morillo da lareira, que temos por aquí. Algúns tiñan no incorporado tamén, e tamén metían o gancio no morillo da lareira. E esa é unha... Estas son de aceite, non? Sí, son de aceite, despois foron evolucionando, despois foron a gas, que era o farol, o candil. O farol usábase en sitio aberto, por se facía vento, pois viña o vento para que non o apagara. E o candil usábase máis na cociña, na lareira, en casa, porque non había vento. Despois xa foron evolucionando a carburo, xa veu o carburo, despois viñeron gases, e depois xa a pila, e as linternas. Ademais de coleccionar, tamén vai lendo e sabendo todo o que ten aquí. Moito, e ademais estou moitos foros, sean de navallas, sea de cousas antiguas, entón estou en casi todos os faros. Incluso, se me entra unha peza que xa teño comprado pezas que eu non sei para que son, pero se igual me entra nun lote, collo varias pezas e unha entrou no lote, pero eu non sei para que son. Das poucas que non sei. E os anticuarios que me conocen, eles entranlle pezas e moitas veces mandan unha foto e dicen que eu sei moito de cousas antiguas e podolle dicir de que é a peza. Pero algunhas veces eu non sei tamén. Poño nun foro, ou en varios foros que estou, e bueno, teño amigos que controlan máis que a min e xa me dicen, pois mira, esta peza usouse nos anos tal para isto, para isto. Vamos a seguir porque creo que aquí temos para... Sí, bueno, hai todo, este sería material... Bueno, as navallas, estas serían todas Vitorino Inós, suizas, unha marca moi representativa. Despois aí temos varias antiguas, pero mayoritariamente Pradel, porque antes en Francia todos marcaban con Pradel, creo que foi hasta 1940, máis ou menos. Depois o goberno francés fízolle marcar a cada artesano xa co sello del.
O sea, que todas esas navallas Sí, que vexamos Prades son francesas. E pois por aquí temos Taramundi. En Albacete non temos? Sí, temos tamén. Temos Taramundi. Taramundi é unha zona de navalleiro moi importante, con moita tradición. E, bueno, conozcos a todos personalmente. Entón, bueno, aquí xa hai pezas de artesanos que morreron vai máis de 10 anos. Eses artesanos agora as navallas regularízanse. Cada ano que pasa regularizan. Por qué? Porque non se comercializan, acabáronse. Entón, bueno, eu ainda teño anécdotas, se me poño a contar, teño anécdotas aquí de compra de navallas a familiares de fallecidos que, bueno, pues, cousas que surgiron, que supero hasta aquí, por exemplo, estas serían todas Taramundi, hasta aquí son todas Taramundi. Por exemplo, aquí teño unha dun fabricante da Fonsagrada, Avelino, que esta fízoma, por exemplo, el para a colección. Eu teño moitas navallas hoxe feitas exclusivamente para a colección. Marcolle precio, digolle, mira, eu quero unha navalla que me faga sobre tanto de precio para a colección. E faima. Bueno, casi todos se mollan un poquinho, que me fain a navalla de máis precio, como é para a colección, incluso eles se mollan un poquinho. Cuántas navallas ten, máis ou menos? Bueno, máis de 2000. Eso solo navallas. Claro, esos son máis de 2000. Por aquí xa teríamos varios fabricantes, Albacete, de Toledo, de varios. Pero estas xa son navallas novas. A navalla nova vas a unha cuchillería e comprase prácticamente o que se quere. Pasa que a navalla antigua é máis difícil. Veis unha navalla nun rastro un día. E se a compras, quedaste con ela. Se non, igual non a volves a ver. Entón hai que aproveitar. E que se dedica a andar tamén por o rastro? A que rastro vai? De todo... A Madrid moito. Sí. A Madrid casi todo, cando me coincide moito. Entonces, bueno, despois navallas, bueno, pues por aí que hai de todo. Estas tamén serían antiguas. Estas antiguas tamén. Estas antiguas. Aquí teño tamén de todos os fabricantes. Estas antiguas tamén, antiguas, pequenas, grandes, de todos os fabricantes. Estas tamén antiguas. Eu creo que hai máis de 2000, Si, hai máis. E aquí teño. Esta é unha marca moi significativa de Francia, que é o Pinel tamén. E o Pinel agora fabrica moi boas navallas, pero eu teño navallas antiguas aquí de o Pinel, que agora non se consiguen. Estas tamén serían antiguas, todas. Por aquí tamén, e por aquí tamén antiguas todas. Benigno, mírese onde se mire e que hai verdaderas joyas. Sí, bueno. De feito, vamos a volver a andar sobre os nosos pasos, porque eu vin ali a mão esquerda os billetes de tren, tal cual estaban cando ibas á estación de tren, que te ticaban, e aí estaban os... Bueno, o bonito dun billete este de tren había os de todos, familiares de todos, para pequenos, para todos. O bonito é que a caixa registradora ainda está funcionando para facelos. Claro, esta máquina está funcionando para facelos. Aquí teríamos as farolas de Renfe, según foron evolucionando. Primeiro eran de gas tamén, e depois según foron evolucionando a pila. Aquí temos a gorra de jefe de estación. Estas serían as banderillas, e esta que non se ve aí moito, isto levábano antes no tren. E é como se fora unha alarma, que é unha antorcha de emergencia. Isto, se un tren se quedaba averiado, pois isto, encendían a antorcha esta, botaba un fumo especial e sabían que se quedara aí o tren averiado. Temos tamén aquí unha peza moi bonita, un bolso de cobrador. Este foi o único que vin nos mercadillos, despois de andar moitos anos nos mercadillos, foi o único bolso que De vi. 1960. Sí, máis ou menos. Este sería material todo de traballar en Renfe, ainda temos aí un botiquín. E foron varios teléfonos para comunicarse o jefe da estación ca cabina. Temos varias básculas tamén. Estas maioritariamente eran de correos. E facían series limitadas. Facían unha marca, un modelo, usaban uns anos, pero eran series limitadas para correos. Aquí temos de pesar bebés, e depois temos, aquí para baixo xa temos, según foron evolucionando, xa movas ou cousas así. Ese sería un tinteiro. Si, ese é un tinteiro para as... Ese é conocido máis. Para as E aquí plumas, temos unha caixa registradora tamén moi importante, funcionando.
Ajá. Esta tamén é unha peza de museo. Iso como funciona? Metes o importe? Mete o importe, claro. Está funcionando. Pero é unha peza de museo tamén bastante importante. Despois temos por aquí as calculadoras. Estas calculadoras, as primeiras que houve foron manuales. Non daban tique, pero eran manuales. E depois xa empezaron Isto era para pasar a tarjeta. Sí, pasar a tarjeta. As tarjetas Visa. Sí. E depois xa empezaron con tique, xa sacaron con tique. Esta era unha Raymond, esta era unha marca moi boa ademais, Olivetti, que sacou moitas máquinas tamén. Estes son binoculares, o que pasa é que temos de todo. Aquí temos incluso de ópera, temos aquí de ópera, e temos do exército, de caza e de todos. Pero bueno, de ópera temos bastantes. Bueno, arriba xa vamos ir, están instrumentos musicais. Instrumentos musicais e aí molinos de café. Ajá. O que temos aquí moi representativo é esta radio. Esta radio era do abuelo. Quizás foi o segundo ou terceiro que veu aquí á aldea. E bueno, antes nas cociñas xuntábase e facíase o típico fiadeiro e escoitaban a radio. Aquí tuvemos a suerte que había unha mini central entre Benvibre, que é esta aldea, e Prado Cabalos, había unha mini central, e foi dos primeiros pueblos en chegarlle a luz eléctrica. Entonces, bueno, eu recordo o meu tío, de ir para casa do meu tío, aquela luz viña a 125, o voltaje era a 125. Entón, tiñan que regularla con estes voltímetros, porque tiña caídas de subida e baixada. Igual baixaba a 80, como subía a 125, entonces hai que ibanlle regulando para que entrara a 125. Ahora, a que parte vamos? Bueno, aquí temos a primeira representación que houve de música, que foi a gramola. O sea, do músico en directo pasouse a gramola. Entón, bueno, teño estas dúas, que son iguales, pero esta foi a primeira reproducción de música que houve. Despois da gramola xa se pasou a tocadiscos, e do tocadiscos xa se pasou ao magnetofón, que este reproducía, este xa grababa e reproducía a voz. Estes os primeiros viñeron da Alemania, os primeiros emigrantes que foron a Alemania, pois traíanos. Despois, bueno, xa pasaron a cousiñas máis pequenas, como estos, despois xa transitores todo por arriba, varios tipos de transitores. Ahora aquí serían... Eu quero ver isto porque algunha persona maior vai recordar moitas cousas, non? Bueno, pois isto serían máquinas de picar a carne, pero a suerte que esta máquina ainda era do meu abuelo, pero era de toda a familia, usaba a toda a familia. Tanto usaron que a trarroscaron, esa torca de adiante trarroscouselle, de tanto usalo, o sea que mira si traballou esa máquina, moito. Claro, despois temos aquí unha maquinita moi singular tamén, que non sei se sabereis vos para que é. Eso para ponerlle as tachuelas, non? Mira, eu levo andado moito polos mercadillos. E eu, esta máquina regalaronma. Sí. Pero cando me regalaron a máquina, ademais non me regalaron a min directa, regalaron unha a min, pero mandaron a través da miña nora. Sí. E cando me enseñou a miña nora, vinme mullado, porque non sabía para que era. O sea, despois de ver tantas máquinas e andar tanto polos mercadillos, pois non sabía para que era. Pois esta máquina é para facer as hostias. Aquí temos a representación todo do que era antes un barbeiro. Varias tixeiras, claro, con esa máquina cortaron-nos o pelo a casi todo. Pois con unha maquinilla desas cortaron-nos o pelo a casi todos. Despois temos aquí para rizarlle o pelo ás mulleres, antiguamente, e depois temos aquí tamén cuchillas de afeitar, varias marcas de cuchillas de afeitar. E temos as primeiras máquinas que houve de afeitar. Temos aquí tamén unhas maquinitas que son moi representativas, porque eran para afilar as cuchillas de afeitar. Metíase aquí a cuchilla, dábase e afilaba polos dous lados. Incluso un anticuario me vendeu unha destas e non sabía para que era, díxeme que era unha máquina de facer cigarrillos. Eu que sabía para que era, aquel día non lle dixen. Pero cando vin a ver na segunda feira, dixen, oye, outro día vendíxenme unha peza que non era peso. E quedou bastante humillado. Venderme unha peza por outra que non sabía para que era. Bueno, aquí empezamos xa no tema de médico, de medicina,
Aquí teríamos un electrocardiograma, foi o primeiro que houve en León, tiña un cardiólogo moi importante de León, e ao final chegou ás miñas mans. Ali temos un aparato, o equipo de operar das amígdalas. Este equipo operou en Ourense moitos anos. Eu dudo, xa teño a duda se me operaron a min con ele, por onde estaba. Isto era para mirarlle os trabismos aos pequenos, unha máquina de mirarlle os trabismos aos pequenos, moi antigo esta máquina, pero era de mirarlle os trabismos aos pequenos, e pois aí temos un colorímetro médico, temos para dar radiestesia, e temos un auricular, e este era para medir tamén o sonido. Os oídos. E isto era para regularlle a vista aos pequenos tamén. Despois por aquí temos varios mecheros. Aquí temos unha maquinita de facer cigarros, aquí outra de facer cigarros, outra de facer cigarros, e isto para calibralos. E esta tamén é de facer cigarros. Eu esta modelo nunca o vira. Foi a única que me entrou. E pois aquí mecheros, bueno, incluso temos mecheros, teño un mechero aquí que era do abuelo, feito por un ojolatero. Estañando, Este foi feito por un ojolatero estañando, este mechero. E era do abuelo. Despois, bueno, mecheros moitos. Este tamén era do abuelo, que fixeron estañando. Un ojolatero. Que era eso poñase a mecha. Sí, claro, levaba a mecha, pero foi feito por un ojolatero estañando, o sea que ten moitos anos. Despois o típico, estes eran uns mecheros moi típicos de aquí. Este era un mechero moi común aquí. Sí, este mechero era moi común. Pero bueno, despois de todos, Que bonitos esos. Temos mecheros de todo. Eu estes entran moi mal, despois teño que limpialos, restauralos e aceitalos. Unha máquina moi singular que non vi ninguna como esta, en todo o que levo andado polos mercadillos, esta sería unha máquina para cargar os mecheros de gasolina. Metían unha perra chica por aquí e botáballe a carga de gasolina ao mechero. Porque o mechero carga así, claro, leva un algodón e aí empápase de gasolina e é o que prende. Pois isto sería para cargar os mecheros de gasolina. Pero foi a única maquinita que vin polos mercadillos. Eu non vi nada máis. Leva un depósito para darlle, pois solta a gasolina. Despois aí que temos un maletín de médico. Sí. Temos outro maletín de médico de ambulante. Este sería un maletín tamén de médico, pois para mirar a tensión, e aquí temos o maletín dunha comadrona, para facer partos en casa. Este maletín tiña unha comadrona en Soria e facía partos en casa. E isto sería un irrigador vaginal. Este foi patentado por un ginecólogo francés no 1842. Este irrigador servía para dar tratamientos vaginales ás mulleres e valía como medio de anticonceptivo tamén. Ao acabar o acto sexual metían auga e, hombre, algo faría. Depois temos aquí unha peza moi singular tamén, que seguro que non sabendes para que é. Bueno, pois este sería un molde para facer supositorios. É unha maquinita tamén moi a única que vin tamén polos mercadillos. Este sería tamén de ginecología, aparato dun ginecólogo, pois para mirar as mulleres tamén. Este estuvo funcionando en Ourense hasta fai pouco, me comentaron. Aquí temos un inhalador, isto é para filetear carne nos laboratorios, para analizala, e este é un irrigador tamén. E pois aquí xa temos para regular a vista. Con varios lentes para regular a vista, e pois temos os carteles ali, un luminoso e outro. Claro, depois aquí temos varios tipos de gafas según foron evolucionando. Despois por aquí temos máquinas de escribir. Esta foi unha das primeiras máquinas que houve de escribir. Poñían encima da letra e escribían letra a letra. E chegou a haber competición de escribir con esta máquina. Esa de 1920. Sí, sobre 1920. Pasou esta, un poquinho máis moderna, pero o proceso é o mesmo. Despois xa evolucionaron, despois xa pasaron a todas estas. Esta, por exemplo, sería moi antigua, esta é moi antigua, aquela tamén é bastante antigua. Despois, temos aquí unha peza que vos, como sondes algo xóvenes, non conocestes. Pero bueno, isto, en todos os comercios de ultramarinos, traían un bidón de aceite de oliva, e metían esta bomba, metían unha tubería abaixo, e despois dabanlle. Iba, como non había plástico, ibas ca botella de cristal, botábanche
dependendo das posibilidades de cada casa, botaban o litro, o medio litro e o cuarto litro. Pero isto estaba en todos os comercios de ultramarinos. Por aquí temos unha bomba tamén de sulfatar, as primeiras bombas que E aquilo é para cardar o liño. Isto é para cardar o liño e hai varias tixeiras de poda e estas varias chaves, que algunhas moi antigas. Despois temos aí un teléfono que fabricou un chaplita sensoria, un coquín, que debía ser moi coquín, para ir a cazar e comunicarse ca familia. Isto sería a centralita dun pequeno hotel e esta é unha maquinita para mirar o que aguanta o frío, a presión do fío. O sea, antes unha fábrica de textil, antes de facer cualquier prenda, miraban a resistencia do fío, que aguantaba o frío, porque aí a prenda iba a durar máis ou menos. Este é un sextante para saber a posición os barcos no mar guiados polas estrellas ou polo sol. E depois hai aquí varios tipos xa de brújulas. Isto é os altavoces que había para chamar, para dar órdenes no barco, para comer, para traballar, o que fora, pois usaban isto. E aquí temos unha maquinita tamén moi interesante, porque é unha maquinita de puntual as palomas mensaxeiras. Sabendes que en Francia, Portugal, en España tamén hai, pois hai competicións de palomas mensaxeiras. Deixarían a maquinita, por exemplo, aquí, levarían a paloma a Madrid, a Portugal, a primeira que chegaba, sacabanlle a anilla, botábana por aí, dabanlle, como leva un reloj, quedaba reflejado un minuto, día e a hora. Este é un teodolito, este era para escribir nos congresos, esta era unha máquina de fuerza, para medir a fuerza das maus, isto é unha imprenta móvil, e aquí temos os taxímetros dun taxi. Este incluso está funcionando. Bueno, esta sería unha ticadora dunha conserveira moi importante que había en Vigo, conserveira Masó, pois era a ticadora manual que tiña. Aquí temos unha maquinita moi especial. Era unha máquina de repasar as primeiras medias de cristal que usaron as mulleres. Sabes que antes os puntos collían? Sí. Pois con esta maquinita collíanlos, porque levaba unha agulla especial e con isto collíanlos. Esta é unha castradora de animales. Mi madre, ves. Isto era unha maquinita de castrar cabalos ou burros, ou toros. Por qué? Porque antes, en equinos, en burros, en cabalos, antes de haber antibiótico, facer un corte, era moi complicado. Podía ser tema de morte do animal, porque collían moitas infeccións. Entonces, para que non facer corte, con isto anulabanlle os nervios dos testículos. Eso apretaban... Sí. Apretaba e anulábanlos. E quedaba non capao, castrao, que era igual. Pois por aí temos isto. Esta sería un... Isto de carpinteiro, non? Sí, non? isto é todo de carpinteiro. Claro, está todo amontonado porque non hai xente. Bueno, este... Qual é a garlopa? A garlopa teño fora. Vale. É como isto, pero un máis grande. Vale. É un máis grande. Aquí teño un fuelle. Este fuelle non sabes para que era, non? Pois non. Bueno, este fuelle é moi emblemático, este fuelle. Porque este fuelle, antes de haber cristal, antes de haber madeira, e os produtos que hai hoxe, non? Os materiales que hai hoxe, pois antes o viño transportábase en pelexos de animales. Sacabanlle a piel a un animal, sacabanlle a cerrada, curtíana, e pois aí transportábase o viño. Este era para inflar os pelexos. Os pelexos. É un fuelle de inflar. Ando a ver se me faga agora co pelexo. Co pelexo. Pero era para inflar os pelexos que transportaban viños. Isto sería a sirena dun barco. Cuidado que fai algo de ruido, Ese sería a sirena dun barco. Antes un barco, se había niebla ao entrar e ao salir no puerto, estaba obrigado. Estes son cuchillos de matachín, Sí, bueno, hai de todos, pero algúns ten moito eso, porque, bueno, hai marcas xa moi eso. Esta sería unha marca xa eso, pero son cuchillos todos feitos artesanales. A mão, non sei ao que lle damos bastante valor, que sean feitos a man, artesanales. Claro, son piezas únicas. Claro, son piezas únicas. Isto sería unha sirena de bomberos. Este é un tocadiscos de cuerda e leva a música grabada allí. Eso funciona? Sí, dos únicos que vi. E esta era a sirena que falei antes. Queres que lle di? Sí. Bueno, aquí temos xa do ejército, eso sería
para meter na trinchera, para non asomar a cabeza, miraban por abaixo. Esta sería a emisora, esa sería a emisora, e esta sería unha máquina para vender cigarrillos, non paquetes de tabaco, cigarrillos. Isto expendía cigarrillos. Metía la moneda, expendía cigarrillos. Este é original, estaba original según... E isto sería unha máquina, isto sería unha máquina, unha mesa para facer as plumas de pescar. Os pescadores, pois con varios fios, un tipo de pluma de galo, pois amarraban aquí ao anzuelo e facían a mosca de pescar. Nesta pequena habitación, ¿cuántas piezas pode haber? Xa vamos, de navallas hai máis de 2000, pero non sei cuántas piezas pode haber aquí. Pois pezas pode haber unhas 4 ou 5.000 pezas. E ben, máis que menos. Máis que menos. Máis que menos. Tampouco non están recontadas, pero máis ou menos unhas 4 ou 5.000 pezas. Gustaríame cada peza, pois, ila vendo e ver moitas veces o valor que ten e o sentido sentimental que ten para cada un, porque claro, eu teño aquí pezas do abuelo e dos meus pais que ten un significado especial para min, claro, que iso é o bonito dunha peza. Pois nada, vámonos e moitas gracias por recibirnos, volveremos. Gracias a vos pola visita.